O voceiro do PBBI, acompañado por un grupo de veciños afectados, entregou esta mañá no rexistro do Concello de Ribeira asinaturas recollidas en contra da reforma da Rúa Castelao, que dotará a vía dun único sentido. Se recogieron firmas en Aguiño, en distintos puntos, en distintos establecimientos, en distintas calles, y se han recogido en el día de hoy, que se van a registrar posteriormente, el número de 1055 firmas. 1055 vecinos y vecinas de Aguiño y de alrededores que muestran su rechazo a esta implantación del sentido único. En total foron 1.500 asinaturas recollidas polos veciños que, se ben non se opoñen á remodelación da rúa, entenden que presenta o ancho suficiente para manter ambos os dous sentidos de circulación. A cuestión é clara, todo canto sexa mellorar as calles de Aguiño, benvido sea, pero con sentidiña, con suicia, falando ca xente. Hai veciños que incluso non poden sacar as mulleres da casa, teñen que dar unha volta bastante grande para ir ao centro médico, ou ao súper, ou así. E non solamente é o que pode andar ben, hai xente que non pode andar, ten que depender do coche. Propoñen que o carril bici discorra pola zona exterior do paseo para evitar a súa interferencia na zona de tránsito rodado e nas entradas e saídas dos garaxes. A vía é suficientemente ancha, ten unha longitud de 1 kilómetro ou máis de 1 kilómetro, e aparte consideramos o carril bici tamén moi perjudicial. E propusemos que o fixera paralelo ao paseo de Madeira pola playa e di que non, que afecta a costas. O último tramo da calle Lagarto hai como uns 80 metros e hai 7 entradas de garaje. E nesas 7 entradas de garaje vai a pasar o carril bici por aí, según parece. Ademais dos inconvenientes aos residentes nesta zona, os veciños alertan dos prexuizos que pode supoñer esta limitación do tráfico nunha das principais arterias de circulación da parroquia para as numerosas empresas que ali operan. A implantación da dirección única nunha das arterias principales do pobo, porque ao final temos dúas, non hai máis coa que hai. Pois suporía tamén un prejuicio tamén para o resto de empresas, negocios, estancos e todo canto hai. Isto non vai a beneficiar para nada nin a Aguiño, nin aos turistas que veñan a Aguiño, nin aos propios traballadores que teñen que andar con planeadoras e con todo para ir e vir ao mar, coller a baixa no seu punto que teñen que coller para ir ao Percebe, etc. etc. De non ter resultado con esta campaña de recollida de sinaturas, os veciños non descartan o inicio de movilizacións para que o Concello teña en conta as súas demandas no proxecto de remodelación da fachada marítima de Aguiño.